Bueno, vamos a tener que hacer un conversatorio moi chas, porque temos xa moi pouco tempo, pero bueno, creo que merece a pena que podamos debater, porque temos a tres invitadas tamén de excepción que analizan o papel da IA, non? Temos aquí o título, o papel da IA nas violencias digitais. Vou nas presentar, teño aquí o meu carón a Laura Castro, que é profesora de Ciencias da Computación na UDC, tamén integrante do grupo Digi. Vou ir un pouco rápido porque todos queremos comer, creo. Temos tamén a Paloma Piot, que é doutoranda en procesamento da linguaxe natural na Universidade da Coruña. Temos a Teresa Piñeiro, que é profesora na Universidade da Coruña e orienta a súa investigación a entender a relación entre comunicación, tecnoloxía e xénero. José Julio acababa falando tamén de que podemos empregar a IA en forma positiva. Vamos a empezar polo negativo, pero tamén me gustaría acabar nese ámbito, non? Eu quería comezar facendo unha pregunta ás tres para que poidades aportar a vosa visión. Gustaríame lanzarvos unha idea que está como moi extendida, non? Esa idea de que o problema non é a IA, senón o uso que se lle dá a IA. E eu a pregunta que fago é en que medida a IA non é só un medio, non? Senón que está deseñada con estructuras que perpetúan esas violencias machistas, non? Se queredes empezar así por orde, como estades. Bueno, eu vou empezar dando as grazas por organizar este conversatorio, por invitarnos e por todo o esforzo de organización e tamén a xente que está aquí hoxe escoitándonos. Eu fago, como se digo, órdago a totalidade, non? O sea, nada do que construímos as persoas é neutro, o sea, nin o cullerón da sopa que cando és zurdo non che dá xeito, porque está pensado para unha persoa destra, é neutro, cando máis unha cousa tan complexa como a tecnoloxía, en particular a inteligencia artificial. Entón, que a propia premisa non se sostén. Xa nos gustaría ser quen de crear cousas que teñan esa característica, pero a día de hoxe non somos quen. Elaborando un pouco niso, tamén, bueno, agradecer tamén a Deputación pola invitación a este conversatorio. Incluir que, ademais, falando sobre estes temas, como pode ser unha violencia digital ou o discurso de odio, é algo que, ao final, non existe como unha definición formal de que constitúe, é algo que podemos considerar subxectivo. Igual pregúntaslle a unha muller se esta mensaxe constitúe un discurso de odio, tamén faz a mesma pregunta a un home, recibes respostas distintas. Entón, claro, ao final, como vais a modelar iso para que unha inteligencia artificial sepa facer a decisión se nen sequera os humanos somos capaces de poñernos de acordo niso? Eu tamén agradezo, aparte, unha oportunidade de falar con tres persoas da UDC, non? Ao final, 100%. No caso da inteligencia artificial, temos a cuestión, normalmente se fala de un produto sociotécnico, as redes sociais é un produto sociotécnico, prácticamente calquera tecnoloxía, pero neste caso temos, a parte de nesgos que se poden introducir cando as creas, e despois nós estamos enseñando a inteligencia artificial. Se eu teño nesgos, lle estou dando moita máis posibilidade de que a inteligencia artificial reproduzca, amplíe, aprenda de min, cando realmente o mellor non era eu a mellor persoa, o mellor modelo para aprender. Un apunte só, porque moitas veces facemos fincapé nos datos. Agora, nas persoas como usalo ben, pero ao final estos son produtos nun sistema capitalista que chegan ao público da man de grandes corporacións que teñen os seus intereses. Entón, tamén se fala últimamente das salvaguardas, non? As cousas que che deixa ou non che deixa facer. Bueno, en todos eses procesos hai unha serie de decisións que están tomadas por persoas con uns intereses non sempre transparentes, pero nunca neutros. Vou a baixar porque creo que empecé así como moi acelerado igual. Estou metendo moita prisa. Quería facervos unha pregunta a cada unha de vos. Antes, cando preparábamos este conversatorio, que vos preguntaba un pouco sobre que vos gustaría falar, ti, Laura, sacaches o tema de nesgo de automatización, un concepto que ao mellor podes desenvolver agora. O que quería preguntar neste sentido é por que tendemos a confiar tanto na resposta que nos dá unha inteligencia artificial, non unha confianza que nunca lle demos nen a nosa nai ou o noso pai, o mellor, non?
Pois si, bueno, na propia pregunta está a resposta, efectivamente, o que nos di a neurociencia, que eso lle chamamos sesgo de automatización. Probablemente hai unha combinación de factores que nos lo explican, pero eu vou mencionar dous que penso que podemos entender bastante ben. Un ten que ver con esa minusvalorización que ten todo o que non é racional, non? É todo o que esta estructura patriarcal, non? O racional é o que ten ese peso epistemolóxico, que ten esa autoridade, e o emocional secundario e non desexable. Entón, asociamos a tecnoloxía só a parte racional, entón, inmediatamente está nun plano de autoridade superior. Isto, levado ao tema de como confiamos nas respostas dunha máquina que está calculando palabras, porque ao final o que fan as inteligencias artificiais, está nesa orde de explicación. Confiamos porque sona ben, o traballo de calcular unha secuencia de palabras está moi ben resolto, moi ben interpretado, extraídos eses patróns de todo o conxunto de datos que se usa para adestralos, e ademais é unha máquina. Entón, está libre de emocións, está libre de nesgos, en teoría, non? De eso que nos fai as persoas ter un mal día, ou teño as hormonas máis arriba, máis abaixo. Entón, como iso non o identificamos como posible nunha máquina, está liberado dese peso. Gustaríame neste punto facer unha alusión ao que escoitábamos na intervención de Asunción antes, porque ela falaba desa nova visión de como estudamos as cosas desde a emoción, non? Entón, moitas veces dicimos o nesgo da automatización explica por que as persoas nos fiamos da IA, sona moi ben, e ademais é unha tecnoloxía, unha máquina, como se vai a equivocar. Pero ademais eu penso que vai pagar a pena probablemente nos próximos tempos estudar como nos fai sentir. Porque liga co que dicía Asun, non? É que, claro, a min faime sentir segura ter unha cousa que teño no peto que me dá unha resposta que sona tan ben, que está tan ben elaborada, entón é como teño unha rede de soporte, teño aí algo que me axuda, que me resolve, non? Entón, esa combinación para min é a explicación, probablemente unha das mellores explicacións que temos a día de hoxe. Bueno, eu discuto moito con ela tamén. Non creo todo o que me di. De feito, ten moitos sesgos, porque eu acórdome que hai pouquiño me trataba, como son técnico de igualdade, pois tratábame en femenino. Asumía que era unha muller, eu, claro. Si eres investigador, en comunicación eres investigador. Pois mira. Estamos no mesmo barco, pero en distintos sitios. Quería falar tamén non só de IA, senón tamén de algoritmos, non? Con Teresa falando de visibilidade, non? Dentro desas arquitecturas da IA, queríache preguntar como opera a invisibilidade algorítmica, non? Sobre todo con proxectos feministas, non? A tarde temos creadoras de contido, pois tamén podemos seguir profundando nesto, non? Pero como opera? Pois a verdade é que fai que ocultes unha parte moi importante do mundo, non? A min me empezou a pasar, ou me empecé a decatar de que isto estaba pasando cando Instagram, por exemplo, que é a miña rede principal, deixou de mostrarme o que eu elexía al para ti, non? E dentro del para ti, de repente, había moita xente que eu seguía que de repente desapareceu. Xente o mellor de cando estudiaba en EGB, que me dá igual, pero de repente o mellor creadoras feministas que o mellor nun foro, de repente atopas unha persoa que che gusta o discurso, empezas a seguir e despois nunca che aparece. E dis, como se me vai un pouco a cabeza a veces, dis, o mellor é que non lle diga seguir. E a buscas activamente, efectivamente a sigues, pero nunca che presenta o algoritmo os seus contidos, non? Ahora mismo estamos en momento publicitario, non? Estamos con un pequeno proxecto sobre a podcastesfera feminista. Entón, estamos traballando, facendo unha base de datos en Spotify, por exemplo, e nos atopamos que se ti buscas palabras como feminismo ou feminista, non aparecen moitos contidos feministas. Aparecen, o mellor, podcast da Manosfera, que che están ofrecendo pois o seu episodio que tuvo tanto éxito, porque é precisamente moi polémico, o mellor tendo a dúas señoras, unha que representa aparentemente o feminismo e outra que representa o antifeminismo, pelexándose mentre o podcaster está mirando, non?
Entón, tamén me sorprende, por exemplo, que o mellor proxectos pequenos propios que buscas no buscador non aparecen. Ou incluso creo que falábamos un día con Laura, ela sigue un podcast e non lle aparecen os últimos episodios dese podcast, porque, para que? Si tes moitos podcasts similares que non son feministas chamativamente, que te poden interesar máis, ¿no? Para ti, ¿no? Entón, eu creo que moitas veces din que a mí me gusta este tema, pero non hai contidos feministas neste tema. Hai que atopalos, e hai que atopalos, e tes que ser como moi activista, ten que haber unha rede de difusión entre o teu entorno para seguir coñecendo máis contidos deste estilo, non? E é unha lástima porque hai outros proxectos que sin tratar temas feministas, sin tratar temas políticos, sin tratar temas de migración, sí que aparecen os primeiros resultados. Para mí, se me permites, é un exemplo moi bo de as normas que se poñen desde os estamentos que teñen capacidade de decir, no, a rede ten que ofrecer un algoritmo que non estea tan sesgado. Ten que che ofrecer un algoritmo onde ti vexas só o que sigues. Claro, pero non é o que aparece por defecto. Eu todos os días entro en Instagram e todos os días cambio o for you por el following. E por que o teño que cambiar todos os días? Bueno, porque a lei obligou a que exista, pero non a que sexa por defecto. E non todo o mundo o sabemos. Eu me acordo cando deixei de utilizar X, porque cada vez que me saía o para ti, pois, bueno, quen teña X xa sabe o que sale, non? O fascismo puro e duro no para ti, non sai mensaxes feministas, por exemplo, non me saían moitos nese ámbito. Paloma, ti estás investigando as tripas, non, dos grandes modelos de linguaxe e queríache preguntar como aprende realmente unha IA o que é odio ou sexismo e o máis preocupante, non é posible que un algoritmo estea xerando contido dañino sen que os creadores, creadoras o saiban? Vale, pois, mira, para explicar iso vou facer como unha división moi sinxela entre dous tipos de modelos. O primeiro sería o modelo que tradicionalmente empregamos e adestramos cun conxunto de datos controlado, chamémoslo así, que son datos anotados por humanos e, vale, sabemos e temos control de que datos son istos. E, normalmente, estes modelos empregámolos para tomar unha decisión, pois, por exemplo, esta mensaxe un discurso de odio, sí ou non. E tamén isto podemos ampliálo e ter unha taxonomía de, vale, se discurso de odio que é sexismo, é racismo, etc. Logo, agora entran en xogo, é inevitable falar desos, os grandes linguaxes os grandes modelos de linguaxe. Entón, que pasa con estes modelos? Están, chamámoslos neste mundo, pois, modelos preadestrados. Isto significa que non parten de cero e non só viron estes datos controlados dos que estaba a falar, senón que viron prácticamente todo o contido que temos a día de hoxe en internet. E que este contido, pois, como xa sabemos todo, vai de fotos de gatos en Instagram ata pois discursos de odio que podes atopalos en Twitter ou X, ou incluso todo o contido que hai en foros moi radicalizados, onde, pois, como xa vimos ao largo do día, creo que é casi mellor non saber que hai ali. Entón, que pasa? Estes segundos modelos, a súa función principal é non facer unha clasificación, senón xerar o texto, é dicir, continuar a túa mensaxe inicial. O que se fai é tamén que teñen outro modo, pois é facerlle unha pregunta que resposten. Como viron todas estas mensaxes de odio e demais, poden, de forma desapercibida, pois continuar esa mensaxe de odio. Fixemos un estudo na universidade e simplemente usando un conxunto de datos que sabíamos que eran mensaxes de odio, sen decir nada aos modelos, vimos que estaban xerando mensaxes sexistas, racistas e demais. Isto faise pois, un pouco de forma desapercibida, non é como a característica que era. Como xusto comentaba Laura, existen formas para un pouco evitar estos gardarraíles, pero tamén hai como unha carreira en, veña, un gardarraíl novo, a ver cal é o, non sei moi ben como traducir isto, o jailbreak, para poder evitálos e que o modelo pois, me xere discursos de odio e evitar esta seguridade que tamén, entre paréntesis, a seguridade que os creadores e as grandes empresas tecnolóxicas deciden que permiten.
E logo, xa un último punto, estes grandes modelos de linguaxe, a pesar de que foron concebidos para xerar texto e demais, tamén podense facer pois, un adestramento despois deste preadestramento para igual ti empregalos para facer o cos primeiros modelos dos que estaba referíndome fan, que é dicir, clasificar unha mensaxe en se discurso de odio ou non. Xa nos queda pouco tempo, temos moita fame, vou ir pechando. Como comecei, quería pechar en clave positiva tamén, non? Vamos a pensar un pouco no ámbito positivo. Quería preguntarvos primeiro a Laura e a Teresa que medidas deberíamos exixir para que aí esa ética e deixe de ser unha ferramenta que moitas veces facilita pois o control e o fluxo das violencias e o acoso. Bueno, a min que teño unha moi presente desde o final da charla anterior, que é certo que pode ser non completa, pode ter moito que mellorar, pero é certo que xa temos certas regulacións. O que eu percibo, polo menos, desde o público en xeral, é que os incentivos para que as empresas cumplan con esas poucas regulacións que hai son moi poucas. Decía o noso poñente anterior, claro, que non é unha inversión, é un investimento para calquera rede social mellorar os seus mecanismos de moderación. Claro, ademais é un investimento que palidece o lado da multa que vai sufrir por non cumplila. Entón, que ese tipo de normas tivesen pois unha aplicación máis rotunda, unha consecuencia máis rotunda, mellor dito, para o que a tecnoloxía está impactando na sociedade, eu penso que sería un moi bo inicio, porque probablemente era imposible prever o impacto do que se ian converter as redes sociais cando se pensaron por parte de xente que non tiña experiencia en socioloxía, que non tiña experiencia en psicología, que eran só puramente persoas técnicas. Pero, bueno, agora que xa o tempo pasou, que xa si vemos esas consecuencias, que xa rexeitamos esas consecuencias como sociedade e que empezamos a poñer normas, que esas normas non sexan doadas de saltar e que non se podan mirar por enriba do ombro polos grandes xigantes tecnolóxicos, sería, non sei, un principio. Pois eu son como unha especie de chatbot. Entón, eu escoito, apaño ideas e repito, non? Eu me metín no tema de inteligencia artificial desde as violencias digitais, as violencias mediadas coa tecnoloxía. Entón, a típica tríada ou cuatríada suelen ser máis educación, equipos diversos, máis regulación, etcétera, etcétera. Pero hai un par de anos escoitei, teño aquí a chuleta porque nunca me acordo do apelido, un investigador da Universidade de Zaragoza, que se chamaba Iris Domínguez, e que a verdade é que tiña un estudio super chulo e que me parece que interesante que todo o mundo podamos coñecer, de como envenenaba, aparte a charla que escoitei era envenenar datos a propósito para que a IA sea máis inclusiva. Ese envenenar datos a propósito era, pois, se, por exemplo, eu poño feliz, se os meus datos son fotografías da rede, e a rede eu poño feliz e me salen mulleres, e poño enfadado ou persoa con carácter e me salen homes, porque as mulleres os reímos máis en Instagram, porque os homes suelen estar asociados a un maior carácter, a maior forza, non? Por que non fago ao revés? Por que non multiplico o número de homes sonrientes e multiplico o home de mulleres enfadadas ou con pinta de carácter, non? E me pareceu unha idea estupenda. Entendo tamén, eu vou intentar ser boa, que as tecnolóxicas non envenenan os datos gratuitamente, non xeran nesgos gratuitamente. Non quero decir tal porque despois pensas na IA de Grok e que de repente o prompt era para desnudar para poñer en bikini e desnudar a xente cando de antemán en bikini só utilizan as mulleres a día de hoxe, non? Ou unha parte importante das persoas usuarias somos mulleres, non? Entón, vamos a obviar esa cuestión e pensar que moitos dos algoritmos teñen sesgos involuntarios, non? Entón, eu creo que, a parte da tríada que se me esquecía era a maior transparencia. Pero eu creo que si temos en conta que hai empresas que o mellor o fan sin querer, pois o mellor algunha destas prácticas ou incluir asesoramento de persoas expertas en políticas públicas e en empresas estaría moi ben. E para pechar, Paloma,
vamos a pechar con o uso da IA dunha forma positiva, porque tamén é unha ferramenta que está aquí, temos que poder empregala e podemos axudarnos incluso dela, non, para previr as violencias machistas. Últimas dúas preguntas. Queríache preguntar que vantaxe ten a IA frente á moderación humana por unha banda, e se pode realmente a tecnoloxía axudarnos a crear espazos digitais máis seguros para as mulleres. Vale, pois o máis importante creo que non é como non unha dicotomía, non hai que escoller entre o uso a IA para decidir se modera o discurso de odio ou simplemente uso persoas humanas. Eu creo que a combinación das dúas é como vai ser o algoritmo máis forte. As vantaxes principales, que creo que xa foron algunhas mencionadas hoxe, son que, a rapidez, un modelo pode tomar unha decisión en segundos, pode tomar a decisión en canto unha mensaxe se publique ou incluso antes de publicarla para evitar un potencial dano. Unha IA non pode estar operando 24 horas ao día, unha persoa humana non. Non depende dun estado anímico, da fatiga e, sobre todo, a exposición, como comentaban a primeira hora da mañana, a todos estes contenidos de odio durante moitas horas seguidas pode ter danos psicolóxicos moi grandes. Entón, o máis importante aquí eu creo que é visibilizar un traballo conxunto entre a inteligencia artificial e os humanos. Pódese empregar unha IA para detectar e facer un primeiro filtrado de casos e logo que os humanos validen. Isto normalmente en tecnoloxía chamámoslo un humano no bucle. Entón, así, empregamos a inteligencia artificial e a humana para así tomar decisións. Bueno, pois é moi tarde. Moitísimas gracias, Laura, Paloma, Teresa. Quédame moitas preguntas por facer, sobre todo investigacións que tedes tamén. Me interesaba moito falar de violencia cara ás mulleres políticas, por exemplo, en internet, que ten aí tamén Teresa moito que dicir, pero temos que deixalo aquí. Moitas grazas ás tres. Moitas grazas.